Bos días. Hoxe estou moi orgullosa de estar aquí. Son a directora do Instituto IES Poeta Díaz Castro. Levamos o seu nome xa hai uns anos con iniciativa de Alfonso, que sempre pase niño pero sen calma nos vai introducindo na poesía do autor dos Vilares. E hoxe estamos aquí apoiando esta iniciativa porque me sinto representante dunha comunidade educativa moi, moi, moi animosa e que hai un tempo, hai uns meses, pois empezamos a traballar nun soporte audiovisual sobre a figura do poeta que nos dá nome. E ete aquí que chegamos ao final do curso con uns 15 minutos que resumen un montón de creación na aula de música cunha profesora, Sandra Tenreiro, que nos está todo o día incentivando os alumnos a poñer eles e deles os protagonistas e, sobre todo, coa axuda tamén de Pasen y Vean Comunicación, Cristina La Torre, que coa súa colaboración nos axudou a facer toda esta montaxe Digan que nes audiovisual. naceu. A idea fundamental e que me gustaría que transmitira tanto o presidente aos membros da academia como en xeral nos vamos a querer difundir nos centros educativos é que a rapazada, os mozos e mozas de Guitiriz foron quen de releer a Díaz Castro e, nalgún caso, rapearon a Díaz Castro e refundiron o poema de Como un río coas seus propios versos. Entón, para nós isto é a realidade presente e o futuro da poesía. E en isto nos sentimos sumamente satisfeitos de poder estar aquí acompañando ao presidente que nos acolle en este maravilloso lugar e que saiban que os rapaces do rural de Galicia están vivos e que sinten a poesía porque Díaz Castro era un rapaz como eles e cando escribía pensaba en ese mundo que vivira como a eles. E hoxe rapean, como decía Cristina algún día, o mellor Díaz Castro se tamén rapearía, pero lles toca aos rapaces os novos, os mozos, facelo e facelo cos textos de Díaz Castro. Por tanto, nos vamos a distribuir ese traballo canto máis difundilo, canto máis mellor na xuventude e nos centros educativos de secundaria, a través das bibliotecas escolares tan activas e que no noso centro tamén participa desa actividade, e a través de toda a capacidade que temos no ensino público de mobilizarnos. Que iso tamén quero que quede claro. Mañán temos aquí nas bibliotecas da Ágora de Coruña a 100 rapaces de institutos de Coruña que van a intentar compartir con nós este documental que acabamos de estrenar e que queremos que intercambien as súas opinións. E esta mobilidade que temos, esta capacidade de traballo en conxunto, do que nos sentimos sumamente orgullosos, pois nos motivou a todo isto Díaz Castro. Co cal, máis orgullo imposible. E transmitirlles unhas palabras que me preparan incluso os meus compañeiros para de pedirlles que o noso propósito moi modesto e que intentaremos sempre estar detrás e converter o noso poeta local no máis tenro sentido da palabra no poeta da de todos e para facerlle a xustiza que a historia non lle procurou ata este momento. Para recuperar as súas verbas unha a unha e mirar de que se españen máis aló dos límites do noso territorio. Como dar a coñecer esas palabras que, como abrasas na noite, parafraseando o poema de Nimbos, dean as cousas o drama cheo que lles nega a vida. Pero non queremos estar sós nesta viciosa aventura e por iso estamos aquí, acompañando a Alfonso en particular e, por suposto, ao presidente, para que sexa precisamente esta academia a casa de todos os galegos que nos respalde, nos acompañe, propoñendo a Xosé María Díaz Castro como poeta das letras galegas para o vindeiro ano 2014. Moitas grazas por ternos acollidos e esperamos que a pequena expresión que lles Esperanza nos teus ojos se espejiza. Narán os bois.